continuar coa asamblea do outro día un pouco co tema das explicacións e coas dudas que nos dicían onte por o tema da coalición esta del son. Entón, era para que viñera Rubén de Vigo, pero está hasta arriba de traballo, entón nos acompaña Graciela, que creo que ten bastante información máis que a nós, entonces hai que vos deixo con ela xa. Que vos diga máis ou menos como é o tinglado para que lle fagamos as preguntas que nos poida contestar. Así que, Graciela, as ampleadores común. Bueno, boas tardes a todas e a todos. E nada, eu veño un pouco a presentar o que é a coalición, porque vamos a presentando por toda Galicia e estamos representando de partidos que concurren nas eleccións municipais. Entón, bueno, eu máis que nada veño aquí porque creo que xa a propuxeron na asamblea de onte ou de 2 días, na anterior, non? E tal, que así un pouco a grosso modo. Entonces, eu máis que nada veño porque, bueno, unha coalición entre partidos para concurrir a nivel provincial, sobre todo polo control das diputacións, non? Porque o que nos interesa é sumar para multiplicar e para transformar, non? E entonces nos presentámosla en todos aqueles sitios nos que haxa partidos susceptibles de querer sumarse para, a nivel provincial, poder sumar votos e pelexar tamén as diputacións. Pero eu casi prefiro, quero dicir, que preguntedes vos as partes que teñades dúbida e imos falando sobre a base, máis que eu solte un speech, porque como xa tendes máis ou menos coñecemento de como funcionan as coalicións e cal é a finalidade desta e tal, pois o que vos me digades. Se vos parece, facémoslo así. Supoño que a vosa demanda de que viñera aquí para explicar un pouco máis as cuestións técnicas será por as dúbidas que van surgir. Entón, les preguntando, tratarei de darnos unha resposta. A Xulio, que non está, entón, mudou se que teña, non me levanto a non creo que se aplique de novo. A ver, eu comentoume que avanzado, pero que le faltaba información, de feito a información que me deu primeiro xa non era exactamente igual a que me deu onte, entón, claro, a ver, entendo o motivo polo que sería convite. Claro, o problema é que duración tenía esa coalición, cuáles son as intencións da coalición, porque, a ver, eu entendo que en outras provincias pode resultar interesante das diputacións, e que o momento en Ourense creo que temos todos bastante claro que de momento a diputación é inalcanzable, o sea, se pode entrar alguén, pode seguir facendo algo, pero o que temos é que estamos nacendo ainda, non temos asentado o municipalismo. Bueno, todos sabemos os problemas que tivemos recientemente, entonces o de meternos encima noutra historia maiores e o de conseguir que a xente na rúa se entenda eso é moi complexo, entonces eu non teño claro que nos compense por o simple feito económico, que sería realmente, é así de clarico, a única motivación que poderíamos ter hoxe. Sí, no, de verdad. Esto desde un principio se propuso como algo municipal, que despois habería que seguir dando pasos para intentar algo máis. Pero con o tempo, con calma, sentado, perfeito. O que se comentaba antes aquí, é que normalmente unha coalición tens que negociar, saber con quen vas a estar, que vai entrar aí. A mí, coa xente de Ourense, pois encantadísima da vida. Pero claro, vou entrar nunha coalición, pois non sei que da mezquita. Non sei nin o que son, nin quen son, nin como funciona. Bueno, a duración da coalición. Evidentemente, a duración da coalición será uns 4 anos ou hasta que se decida romper polas partes que a conforman. A ver, a coalición surge porque de repente están surgindo moitos partidos instrumentales. Esta é unha coalición tamén puntual, é un paraguas xurídico para dar precisamente a opción a concurrir as eleccións aqueles movimentos ou aquelas agrupacións ou aquela xente que se organizou
para presentarse ás eleccións e, por exemplo, pues, está pasando aquí en Barbadás, en Berín, en Carballiño, por aí, bueno, que non lles dá tempo a constituir un partido. Entonces, eu entendo que vos, o único atractivo, non? Para Ourense en Común, como dixo, a motivación é a parte económica. Nos, como organización política, é a parte política. Pero, se digo, claro, desde a organización política. Isto surge como un espacio municipal, pero nos creemos que é a oportunidade para cambiar todo, non? Entonces, por eso surge a coalición, para que se sume todo o mundo. Que vinculación ten a coalición? A coalición non te vincula, o sea, vincula, claro, uns mínimos, non? Un mínimo código ético que será o mismo que se aprobe en Ourense en Común, porque aí nós estamos, por exemplo, Esquerda Unida, Nova, Espazo, ECO, ainda que a nivel individual, non? Como personas, pero un código ético asumible, non? Un código ético que recibe un programa de mínimos, non? E iso pasaría para asignar a todo o mundo que queira participar, non é darle cobertura a 4 personas que non coñeces, que non sabes que van a facer. Quer dizer, hai uns mínimos que hai que marcar, pero estamos falando tamén, estamos apelando sempre a generosidade, non? Porque todo o mundo sea generoso para cambiar isto, é preciso ceder, é preciso, non? Apartar unhas cousas para poder entre todos construir algo. E nese plan é no que surge a coalición. A coalición, por lei, ademais, ten que estar constituída, bueno, aparte que só entre partidos políticos, pero ten que estar constituída por un grupo de dirección, non? Que aí sería, pois, as partes asinantes terían a súa representación, non porque o que irá a coalición, sino porque legalmente ten que ser así. Entón sería, pois, como un grupo de traballo no que se decide, pois, as partes que nos decidamos na coalición que se van a decidir aí, non? Pois un grupo de traballo que decida cuestións políticas, de que decida cando unha persona está dentro ou está fora, cando non se está cumplindo o código ético, un pouco o control sobre a coalición. Nos vincula en eso. Decir, a nos, a coalición son, que é a proposta que se trae, non ten nada que ver con si son se presentan no Carballiño. Primeiro, somos partidos judiciais diferentes. E isto, o objetivo é o partido judicial, que non está dentro de Ourense, pero sumamos os votos por partido judicial. Entonces, non nos vincula nada a Berín, salvo un paraguas jurídico que é a coalición en Ourense vais a chamar son Ourense en Común, dos puntos son, é dicir, legalmente para que sumen os votos de toda a provincia, de todo o partido judicial, ten que ter un nexo de unión, que é unha palabra, para que poidan computar os votos e sumar, porque entre partidos diferentes non suman, como moito quitaríais despois. Entón, esa é a idea, que teñamos unha palabra clave que sería a coalición, na que cada un se chame e tenga a independencia e a soberanía a propia asamblea que neste caso, pues, bueno, o partido político que neste caso é Ourense en Común. Non sei se respondí máis ou menos. Xosé do Río, unha dúbida. Quen elixe aos diputados da coalición na Diputación? Os concelleiros electos entre sí democráticamente? Nese caso, o voto dun concelleiro de Boborás vale o mesmo que o dun concelleiro de Ourense? Os diputados das diputacións evidentemente o elixen os diputados electos. Eso é así, é así por lei, non é porque a coalición vai a decidir nada que este fora da legalidade. Logo haberá que facer o voto ponderado, pero iso decide a asamblea como se reparte eso, non? Vale o mismo o voto, eu entendo que unha persona un voto, non? E se nos presentamos como coalición, cada concelleiro que saia ou concelleira que saia como Ourense en Común, eu entendo que terá, pero bueno, iso todo é para decidir en asamblea, quer dizer que a asamblea é soberana para decidir como funciona e como son os seus órganos de dirección. Pero bueno, legalmente elixa o diputado electo en todas partes, vale. Eu que expoñelo porque é obriga, non? Por decirlo de algún xeito, e é un compromiso que nos temos de dar esta ferramenta, que se utilice ou non se utilice, quer dizer, pero o seu é que sepades que existe unha posibilidade máis, pero vaya, que eu entendo que vai todo moi rápido, que Ourense como acaba de nacer, que tal, e que as inseguridades... Para responder a Xosé, os deputados das diputacións nos escollen os concelleiros electos por electos, non?
non é ponderado, pero decir, aí decidimos como se vota. Non sei, o sea, eu creo que todos os que estamos aí entendemos que unha persona é un voto. Se hai 15 concelleiros, da igual que sean 6 de Ourense e 6 de Boborás, non? Se entende que unha persona é un voto, pero vamos, eso ven na lei, non é nada que nos inventemos nós, que aparece na normativa das normas. Sí, bueno, eu un pouco para explicar, porque algúns deles xa aquí se falou Carlos na anterior asamblea e máis ou menos a xente foi informando sobre o que significaba, entón non hai que explicar a coalición do principio, pero está moi ben, non? Por volver a poñer as bases. A coalición que se ofrece por parte de SON, que é unha coalición deseñada por diferentes partidos políticos, é unha coalición que é meramente instrumental, porque é que, claro, o nome, inda que é así por lei electoral española, que non é unha coalición porque non é un acordo entre partidos, sino que é un soporte administrativo xurídico para que os vosos votos computen e poidan sacar representantes provinciais, que xa sabedes que as deputacións non se elixen directamente, aquí non hai de vota os deputados provinciais, é un órgano colexiado que se elixe por parte dos concelleiros. En todo caso, vos non vada os vosos votos a nivel de Ourense, de Partido Judicial de Ourense, non se computan con nai demais, porque Ourense é un partido judicial en sí. Despois, cando se toma unha decisión desta, sempre hai que ter en conta os pros e os contras. Os pros é que coa integración, unha coalición técnica que inda que de partidos a nivel de significantes, non é de partidos, porque aquí o que se sodes unha iniciativa cidadá, un proceso participativo, non sodes un partido, sodes un partido a nivel instrumental. Esta é unha coalición a nivel instrumental, non é unha coalición entre partidos. Pode haber calquer tipo de suxeito integrado nela. O que tedes que ter en conta é que ten uns pros que son a nivel de financiamento, a nivel de tamén poder ter representantes na Deputación. Ter representantes na que as Deputacións non valían para nada, tal e como están diseñadas na súa xénese. É moi importante ter representantes nelas, porque só esos representantes poden ter acceso legal á información, e as deputacións máis, coa última reforma local do PP, que as ponderou en relación cos concellos, non é o caso da cidade de Ourense, porque é unha capital de provincia, é unha cidade de máis de 100.000 habitantes, pero, por exemplo, os concellos pequenos non tenían recursos. É a administración a que move a maioría dos recursos da administración, é a deputación a que move a maioría dos recursos de unha administración municipal. Se non tedes a nai de dentro, non sabedes como se están movendo esos recursos. É como cando agora que está moi de moda os whistleblowers, Snowden, se non estivera dentro do banco, non tiña acceso a información e non podía sacar todo o que había. Entendedes? Entón, eu creo que é moi importante. Eu entendo que as deputacións a min non me ofrecen nada pola súa natureza, non son representativas, pero a nivel de fiscalidade e de controlar, sobre todo nunha provincia como esta, os fondos públicos, eu creo que é moi interesante poder ter acceso directo. Despois tamén unha coalición instrumental dota dun financiamento a nivel de candidatura que ademais é voso, porque non é un financiamento que veña duns partidos políticos ou doutros, ven dunha administración que é a Administración Electoral Central, que non é de ninguna ideoloxía, é parte do noso Estado democrático, e ademais ven en base a antiguas agrupacións de voto de antigos partidos ou partidos que siguen existindo, pero que agora ven para vos, e que se non utilizades perderase, volverá a administración, ou mellor acabará nunha campaña de outro partido en Extremadura. Pero é que é máis outra cousa, é que as demais forzas que se presenten en un proceso electoral a van a utilizar, e entón vos estaredes en inferioridade de condicións, sendo un dereito democrático ao financiamento que se ten acceso. Igual non parece que quedou claro que aquí non é a prioridade, pero a reforma da administración local, a de racionamento, en Ourense, quitando Ourense, quitando a capital, son todo concellos de menos de 20.000 habitantes, que son os que van a padecer realmente, ao final, bueno, e en Ourense especialmente, non? A
as diputacións máis complicadas son Ourense e Lugo, porque ao final son as que máis, a poboación a que máis padece, non? Os recortes desta nova lei, así como dato, vamos. Quer dizer, que a mí me parece moi importante. Entendo que a mellor non é agora centrar o debate na Diputación, porque é outro debate que, bueno, que hai moitas maneiras de afrontaros, pero que ao final aí se decide a vida do día a día da provincia inteira, non? Porque se quedan sin nada, pasará a estar todo gestionado desde a propia capital. A ver se a pregunta é a seguinte. Onte David Calviño aquí recoñecía que, por exemplo, parte de seus grupos coligados son iniciativas de, por exemplo, da Nova baixo outra marca. Entón, a miña pregunta é, si, así llanamente, sería posible, non? Xa que hai varias iniciativas destas que veñen por partidos políticos que teñen dominado 100%, que acabásemos nun grupo político na Deputación de Ourense sentado, por exemplo, con deputados provinciais de Compromiso por Galicia ou algo así. Sería posible? Non si é falta. Teñen unha directriz política. Se Ourense en Común decide, non? O sea, os partidos asinantes deciden que se sentan con Compromiso, pois igual temos un problema. Quero dicir, a miña resposta é non, pero claro, falo por mí, pero que non decido nada, non? Quero dicir, sería posible formar un grupo. Ao final, un dos concejais escollidos nunha destas mareas... Non, porque os que son elegidos por Ourense en Común, en este caso, 2 puntos son, ou que sea, serán grupo de Ourense en Común, o sea, non se sentan con nadie. Sí. Son diputados de... Entonces non se vai con os diputados de esa coalición non formarían parte na diputación do mesmo grupo escollido baixo esa marca. Como non? É que non é... Perdón. Espera, pero eu sigo entendo. Eu non entendo. Non formarían parte a menos que o representante de Ourense en Común non quixera formar un grupo cun representante de Compromiso por Galicia. Eso son cousas a posteriori, pero a priori non. No, pero refiro si o de Compromiso por Galicia fosse os representantes aí dun proceso dunha marea confluinte. Pero como ti tes o teu partido judicial e el ten o seu, se ti non queres... Terías que quitáis a mesma marca só. Non, eso terías que facer a posteriori voluntariamente. Claro, que non entraría... Aquí sería son Ourense en Común e outro sería son Vilar de Santos. Claro, sí, claro. Entendes? Pero serían dos grupos diferentes. Pero é a mesma marca. Non, pero son non se utiliza, quer dizer, son é unha obligación, quer dizer, o partido é outro, quer dizer, nos desvinculamos totalmente de son. Non... Bueno, máis ou menos. Vale. Déxeme a mí? Sí. Vale. Perdón. A ver, eu xa para rezar os rezos todas as posibilidades. Dúas cousas. O paradóxico que podería ser, e vou falar de Esquerda Unida, porque como estades aí aquí, sabedes que non falo mal de vos despois por detrás, non hai problema en que o diga por adiante. Así cara a cara. Entonces, a paradoxa que sería, faceros esa coalición na que estaría Ourense en Común, estaría Esquerda Unida, estaría a Nova, estaría Equo, E resulta que pois, Esquerda Unida, por exemplo, aí tería unha capacidade de decisión dentro do Ourense en Común, ya de capacidade de decisión como Esquerda Unida. No, o sea, igual que ti, como Ourense en Común, estamos... No, a ver, me refiro a que Ourense en Común está formada e sabemos todos por qué. Se faría esa directiva ou chamalle un grupo coordinador, unha coordinadora monumental. Pero si habería xente que tería como outra forza. A ver, a xente de Esquerda Unida nesta asamblea decide como xente desta asamblea. E a vez poderían decidir aí dentro tamén como xente de Esquerda Unida. Pero na coalición van a estar. Pero non do Ourense. A ver, xa. Pero a ver, se están na coalición, claro, a ver, eu necesitaba ver ese texto tamén. Como está redactado ese texto de coalición? Sí, estáse rematando. Se non o traería, claro. É unha cousa que non sei, creo que é un argumento, non sei se a alguén se lle ocorreu ou non.
cando se decidiu a fórmula xurídica para confluir a da coalición era que a menos persoas les gustaba. Entón, a mí isto me parece que é volver un pouco a aquelo, o sea, a retomar aquel mesmo debate. Non é exactamente o mismo porque agora xa é como partido, a ver, e cada vez esta situación en Zaragoza, por exemplo, xusto isto é o que fixeron, creo o seu partido Ganemos Zaragoza e agora está en coalición co resto dos partidos. Entón, que pasa? Ali a diferencia é que Ganemos Zaragoza só a conforman as persoas que non estaban noutros partidos políticos. Entón, se van a presentar todos xuntos, pero Ganemos Zaragoza serían só os independientes ou os non afiliados. Claro, agora están no batiburrillo todo de que non dan redactado un texto que satisfaga a todos, o sea, de coalición de decisión. Entón, non é exactamente a mesma situación que aquí, pero, bueno, non deixa de ser unha coalición que eu creo que foi desbotada xa no seu momento. Aunque sean uns términos diferentes, que aquilo sería coalición como tal, efectiva e todo eso, pero, en certo modo, si é un pouco ir en contra do que se decidiu en aquela asamblea. Teño unha puntualización para facer. Naquela asamblea, a coalición que se trataba cando se votaron as tres opcións non era unha coalición ao uso como esta, era unha coalición para montar Ourense en Común, era que Ourense en Común fose unha coalición de partidos con xente independente, que son dous casos totalmente distintos. Ora, na duda se tú que expós, é moi distinto, porque nós aquí vamos ir como Ourense en Común, non vamos ir, a coalición é a nivel provincial, pero aquí vamos ir sendo Ourense en Común. Aquí non vai vir Esquerda Unida, a Asamblea de Ourense en Común, a facer forza. Aquí a Esquerda Unida está representada por unha persona un voto, igual que está o resto da xente. Aquí non temos máis forza ni menos que o resto. Eu non veño aquí a decir, oye, que nós somos 400 afiliados e vou ter 400 votos, non é verdade. Se traigo aquí os 400 afiliados, teria os 400 votos, pero iso non vai suceder. Creo que non me expliquei ben, a ver, non digo que dentro de Ourense, a ver, esa coalición é provincial. Non sei como se organizaría esa comisión de goberno, pero me imagino que sería xente de toda a provincia. Bueno, creo que deixei claro cuáles son as miñas dúbidas e sobre todo non vou decir o mismo que dixen onte. Creo que non seríamos capaces de conseguir que a xente da rúa entendese, teño clarísimo. E creo que a larga nos traería moitos máis inconvenientes que beneficios. Bueno, a ver, eu quería empezar primeiro agradecendo a posibilidade ou a ferramenta que disponibiliza tanto Esquerda Unida como a Nova para facilitar, desde o punto de vista da agregación de votos ou desde o punto de vista tamén de poder dispoñer de máis orzamento de cara á campaña electoral. Pero, bueno, vou intentar explicar brevemente cual sería a miña postura. Dende o punto de vista legal, eu creo que xa a fórmula xurídica que nos dotamos, que é a de partido político, xa nos posibilita estar representados na Diputación, non? É dicir, nun escenario de 5.000 votos, por exemplo, dentro do Concello de Ourense, optaríamos, bueno, 5.000 un pouco arriba, un pouco abaixo, a ter un diputado provincial. Se se agregasen 5.000 votos máis do resto de concellos que conforman o Partido Xudicial de Ourense, en ese escenario se optaría a ter un segundo diputado provincial. E nun escenario máis optimista, de 2 se podría pasar incluso a 3. Pero digamos que estar en esa labor que sinalabas antes o Xío, auditando de auditoría, ou de whistleblower, ou de, bueno, como lle queremos chamar, que pode ser necesaria, sin entrar xa no debate de si este proceso, que eu creo que, na miña opinión, debe circunscribirse ao municipio de Ourense, entendendo que hai moitos problemas a nivel provincial, concellos pequenos, a reforma da lei de regime local que afecta e que reduce competencias aos concellos para darles a diputación, e que é un problema político. Pasa que eu non sei se realmente o noso proceso é quen de abordar ese problema político ou non, pero bueno. Entonces, desde ese punto de vista, creo que a coalición, en todo caso, aumenta as posibilidades de ter representación a nivel de diputación, ter algún diputado provincial máis,
pero non é condición sine qua non para estar representados dentro da Diputación. Vale, eso por deixarlo claro. Logo, dentro do punto de vista de financiamento, que tamén é un punto de vista importante, non apostar por a coalición retrae unha cantidade importante de diñeiro, aquela que podría desaportar as forzas políticas en función de como está a LOREC e como financia. Vale, bueno, pues sí, non contar con esa cantidad de diñeiro obrigaríanos a apostar por outro modelo de campaña electoral un pouco máis parecido a maneira que se ven traballando ata agora, máis voluntarista, máis de doazóns a nivel particular, máis pequeno en todos os aspectos, unha campaña electoral máis pequeniña, máis creativo, ou, claro, apostando por outras maneiras de facelo. Eu sei que hoxe estou falando ademais con un xío que non é porque... Perdón. Corto, que sí, me enrollo. No, si quieres responder ya, sobre lo que decía, o xío. Solo un tema. Claro que Ourense en común, xa con presentarse en Ourense e sacar votos, que creo que contamos, e falo en plural, vamos a estar na Diputación. Esquerda Unida vai estar, ben sexa, ou se Esquerda Unida, a xente de Esquerda Unida, vamos, para que non se malinterprete, non, imos estar dunha maneira ou da outra, non? Quero dicir que o objetivo o temos claro. Isto simplemente, quero dicir, para min o objetivo é máis alá do municipio, pero eu é que o vexo así. A mí os procesos municipales me parecen moi importantes, pero teñen que quedar non, por algún sitio hai que empezar, e ten razón, pero é que eu creo que hai que abarcar máis, non? Ponderar si unha coalición nos dá para 2 ou nos dá para 3 ou tal, non creo que sea así como un argumento que a mí me vala, non? Que van a cambiar 2 diputados na Diputación de Ourense? Pois o mesmo que 3 concelleiros no Concello, ou que 5, non? Se non tes o poder para poder cambiálo, pois estás aí un pouco a sobrevivir e a intentar levar a tua política ao Concello. E por outra parte, claro que cambia o financiamento se vamos como coalición de partidos ou se vamos como partido instrumental. Pero sea a lei, quero dicir, non é unha cousa que nos teñamos intención de querer aquí, non. Quero dicir, a campaña pode ser creativa igual con cartos que igual de creativa sin cartos, non? Pero digo que o problema de financiamento dos partidos é que non poden, por a lei de financiación de partidos, aportar nada a ningún partido que non sexa o seu propio. Entonces, eu non creo que sea o fundamental, eu creo que é importante, pero tampouco nos vai a facer un cambio, sabes? Non imos a pasar dunha campaña creativa a unha macro campaña, non? Quero dicir que tampouco hai que ser realistas, non vamos a empapelar a provincia cos cartos que podamos aportar, simplemente é mellorar un pouco a situación, ou dotar de máis medios o proxecto no que, insisto, estamos igual. Quero dicir que o tema é a ferramenta para poder ampliar o proxecto que é interesante en Ourense, que sería interesante que se dera e se trasladara por toda a provincia, que non é porque estamos a 2 días de que remate o plazo, pero temos Barbadás, temos Verín, temos, quero dicir, está o barco, quero dicir, se podía facer realmente algo que polo menos dera un cambio na provincia, non? Simplemente era... Pero era unha matización. Verín e o barco, en todo caso, non computarían acumulando votos de cara a ampliar a representatividade dentro da Diputación. É dicir, o único que sería Barbadás ou Pereiro, pero non entra no partido judicial. No, de Ourense non entra, pero digo o proxecto. Que o interesante é que o proxecto se explaye por toda a provincia. Digo eu, queremos exportar. Sí, claro, pero iso é o que estamos debatindo, non? Que eu entendo que son a 2 días de rematar. Eu que... Sí, bueno, non sei, si compre matizado. Só un matiz, estaba preguntando aquí. Antes o xío, non sei si... Bueno, dixenche que o Partido Judicial de Ourense se circunscribiría únicamente ao Concello de Ourense. É moito máis que a comarca, son moitos máis concellos, chega ata a baixa línea incluso, máis, pero bueno, non Verín e Barco, vale, son moitos concellos, os que son. 21, que aquí a lista gracial, son moitos. O noso partido son 20... E é rarísimo, ademais, o Partido Judicial de Ourense. Por iso non lo veo, Allariza, Moeiro, Baños de Morda, Barbadás,
sí, Peiro da Guiada, Peroso, Santiago das Viñas, Tabadela, Toda Vila Marín, Xuqueira da Vía, Xuqueira de Caballero. Eso todo el Partido Social de Ourense. Ahora digo otra vez. Bueno, eu só quero facer unha pequena puntualización aí de que bueno, que o proxecto a nivel provincial ou a nivel nacional pareceme super interesante, pero sempre e cando poderamos identificar quen forma parte deses proxectos. E esos proxectos están facendo unha coligación a nivel nacional de mareas cidadás, cando en realidade na práctica sabemos que non é así. Entón, relacionar Ourense en Común co que nos costou un pouco na liña do que decía Mavi, que costou e que se te identificado e que aínda non está limpado de todo ese nome, que vai costar moito identificar Ourense en Común como un proceso cidadán, aberto, despois das que teñen pasado, isto sería unha lacra importante a nivel imaxe, xa non só como proceso, que non creo que sexa compatible que se una con outras iniciativas que non son semellantes, ni siquiera, entonces, para min, puntualizar eso, que non quere... O proxecto é moi bonito, o proxecto ten que ir no futuro nesa liña, e é de agradecer que haxa organizacións políticas que inicien que poñan ese xermolo agora para que no futuro sexa así, pero hoxe en día non é así. Entón, a min eso preocupame polo que é Ourense en Común ou polo que quixemos facer con Ourense en Común desde o principio, que non é compatible co que se está facendo en outros sitios neste momento. E non só cos que se están facendo agora un pouco rápido, sino con algunhas outras candidaturas cidadás que se chamou noutras grandes vilas do país que non son realmente o mesmo tipo de proceso, que non se están facendo do mesmo xeito. Como podría, por exemplo, non quero decir nomes en concreto, pero hai máis de unha. Realmente só podería identificar como un proceso parecido, non digo igual, a Coruña. Entón, a min eso preocúpame con respecto a internamente Ourense como o que é e externamente o que se pode ver como o que sería. E despois, con respecto aos pros que tería Ourense en Común con respecto a eso, pues bueno, xa Martiño, a representación non cambiaría, ou que se cambiaría, no mellor dos casos sería un máis, que sabemos que non é necesario. Non é o mesmo que no Concello, porque no Concello con menos podes facer máis, na Diputación vai haber unha diferencia de 8 ou 9 nesa maioría absoluta do PP, independentemente do que se poda facer, e mellor baixa a 4, pero vai seguir sendo unha maioría absoluta grande, e despois o financiamento, facer unha cousa dentro do Ourense en Común que non se identifica claramente co que estamos facendo e que despois, sin ter eses pasos previos de poder ter traballado conxuntamente nos textos que fagan eso e saber e conocer un pouco as outras iniciativas como se desenrolaron, non só son os códigos éticos, que por suposto os códigos éticos ao final seguramente que as vosas organizacións teñen un moito máis estricto que o que fixemos aquí, estou seguro. Pero tamén son outras cousas como as prácticas, como están facendo as cousas, que tipo de programación están levando, e ese tipo de cousas que Ourense en Común intentou facelo dun xeito que, bueno, hai outros mellorables, pero non concordo con eso. Non era un pouco por poñer sobre a mesa esas cousas que me preocupan con respecto a Ourense en Común. Eu sinto porque como non mirei o... non cumplín. Eres o triple de calquera parte. Sí, pero así, se estimo. Eu non temos que ser egoístas, pero sí temos que ser egocéntricos. Polo feito de que a partir do egocentrismo é como se vai desenvolvendo o neno, non? O sea, a partir de coñecernos nos mesmos, ben, podemos desenvolvernos, porque se ao final intentamos recoñecer que está máis alá de nós e non a nós mesmos, podemos caer un atraso madurativo. O atraso madurativo despois jode moitísimo, moitas veces é irrecuperable. Entón, a ver, non por dubidar do que pode haber fora, non por dubidar. Aquí ves, que boto de menos a Xan, aquí sí que creo no tinglao, sí, do caos e eso, pero o caos sempre me está dicindo que as cousas podes telas moi claras en iso, pero sempre che dan unhas hostias de la leche. Onte non tiñamos sitio para votar e que creíamos que era o máis fácil.
Hoxe resulta que estou co voto telemático e eu non podo meter a miña clave, que non me acepta. O único que non lle acepta a clave é a mí. Entonces, por eso digo, non dubido, pero si me dá medo o non coñecer o meu ombligo, o intentar coñecelo de fora, que intente sair do pote e caiga nas grasas. Entonces, creo que primeiro nos temos que coñecer nós perfectamente antes de dar o seguinte paso, que sí é moi necesario, porque o seguinte é a socialización, ¿no? Pero traendo a un nivel particular, primeiro é o egocentrismo. O neno ten primeiro que descubrir os seus dedos, e sorprenderse, mirando que os dedos se moven, e hostia, no, cando tira unha pelota, e repite, e hasta que non descubre eso, non coñece os demais. Bueno, a mamá sí. Entonces, bueno, ese atrapo de eso, ¿no? O sea, que es un futurible necesario, pero un presente incerto. En algún momento queredes responder a algo, se non mudando quendas as que están pedidas. Sí. Se os sacou. Bueno, pues había aquí un rey. Uno, Ahí, sí. Tranquilo, tampoco se trata... No, pues... porque explicar algo, estaban muy locos aí. O voto ponderado é un pacto ou obriga a lei, porque os pactos non moi doan rompelos cando van en contra do sentido da norma. Artículo 206, claro, como está en casa ten acceso a Google, realizada la asignación de puestos de diputados conforme a los artículos anteriores, la Junta Electoral convocará por separado dentro de los 5 días siguientes a los concejales de los partidos políticos, coaliciones, federaciones y agrupaciones que hayan obtenido puestos de diputados para que elijan entre las listas a candidatos avaladas al menos por un tercio de dichos concejales a quienes hayan de ser proclamados diputados, eligiendo además 3 suplentes para cubrir por su orden las eventuales vacantes. La pregunta... A pregunta é anterior. A pregunta é: o do voto ponderado é un pacto ou obriga a lei? Punto. Porque os pactos é moi dado rompelos cando van en contra do sentido da norma. Despois mete ese detalle legal e depois di: cando se fala de ofrecer cartos, cumpre saber de onde saen os cartos. Por exemplo, vais a aceptar cartos de partidos que ten débedas con bancos? Bueno, esta era outra pregunta. Si os parece, primeiro vamos con anterior. Sí, eu penso que está respondida antes, porque non hai a voto ponderado. Explicou que Decíamos, un pouco ponderado a persona... que é o que se decida, algo así. Vale, non é ponderado, senón... Ponderado por lei. Claro. Ponderado se non os acordos se recollen, que o sexa. E se vai repetir os partidos, os partidos que forman a coalición. Despois, cando se fala de ofrecer cartos, cumpre saber de onde saen os cartos. Por exemplo, vais a aceptar cartos de partidos que ten débedas con bancos e depois aproveito e lanza aquí Mario tamén, que tamén lanza. E non se pode apoiar iniciativa por iniciativa, es preciso decidir ahora la coalición. ¿Coalición para qué? Bueno, pues ahí respondo que sí, que é necesario decir. Por eso estamos aquí. Eu penso que non se ofrecen cartos, a nadie se lle ofrecen cartos. O proxecto é común. Nadie está ofrecendo cartos a nadie. Quero dicir, se unha organización non vai dentro do proxecto, non hai cartos. É unha pregunta un pouco rara, porque nadie está ofrecendo, insisto, podes contestar así, nadie está ofrecendo cartos. E evidentemente, pois sí que veñen dos bancos, de momento, é así como funciona. Serán éticos ou non éticos, ou como sexa, pero vamos, non sei de onde... Ter unha salvedade aquí. Dos bancos. Os que veñen por a nova non veñen de bancos, veñen de crowdfunding. O sea, pero depende para que... Porque si tens que pedir un adianto electoral, digo isto polos partidos que se presentan ás eleccións, piden adiantos electorais que despois se revirte. Entón, crowdfunding non che dá adianto electoral, son cartos que non... Bueno, non, só temos. O sea, pero digo que decir que non veñen dos bancos, pues
sei non sei exactamente de onde veñen, nin de que banco veñen. O que veñen é de contas de bancos, veñen todos. No noso caso ven da Caixa Rural Galega de Fiare, pero non son créditos bancarios, que penso que é o que se refire o compañero. A cuestión, o debate de fondo que se dá neste sentido é que normalmente a Xunta Electoral Central, cando libera os cartos, o libera a posteriori en base aos resultados das eleccións, eso creo que o sabedes. Entonces, moitas veces os partidos o que fan é se refinancian vía créditos bancarios os que o fagan, vía crowdfunding entre militantes, como facemos na organización a que eu pertenzo, vía reservas que teñen nas súas contas de bancos, como ten a xente normal, isto non é ningún tipo de instrumento financiero especulador. O que fan é adelantar ese diñeiro e en base despois aos resultados, quando chega o diñeiro da Xunta Electoral Central, pois xa o equilibra e o balancea, non? Pero non son nin hipotecas basura, nin son créditos bancarios do BBVA, nin de botins, é o que preguntades. Para nada. No noso caso, xa vos digo. Vale, gustoume moito a intervención do José Antonio aí con ese rollo desenvolvemento cognitivo moi guai. Aquí planteanse varios debates paralelos. Por un lado está, é unha coalición instrumental ou non, ou é unha coalición política. Eso é un debate en si mesmo. Decidimos estar na Deputación ou non decidimos estar na Deputación. Eso, ademais de todas as formas de facer e de estructurarse, toda esta ferramenta que plantexades, que a mí me parece que ten unha boa finalidade e agradezo a boa vontade e a iniciativa, pois para construíla con garantías de confianza, con garantías democráticas de participación, para que nos sintamos absolutamente representadas, non pode ser deprisa e correndo. Eso é o malo disto. Que non pode ser para decidilo de aquí ao venres, eso é o malo disto. Quero dicir que sí, que é un obxectivo, eu creo que fundamental o de tecer redes, non? En canto a nudos e a conexión, non? Pero esas mesmas redes ainda non as temos nin en proceso municipalista, estamos creándolas, non? Esas conexións, esos nudos, entón, eso é interesantísimo de facer, pero eu creo que temos 4 anos por diante para facelo. E se os procesos de mareas noutros concellos van ben e sacan un traballo interesante, pois aí nos veremos nese traballo todas as mareas. O malo desto son os tempos que plantexamos, que cando menos este é un traballo a medio prazo, tal como o vexo. E iso non quere decir que Ourense en Común, ou que eu crea que Ourense en Común non ten que traballar con outras mareas en absoluto, e moito menos coas outras mareas da súa propia provincia. Temos que traballar, pero non podemos traballar e ter todas esas ferramentas, confianza, garantías democráticas en 3 días, non se pode. Unha pregunta. O sea, realmente a coalición é nacional, non? Non, é provincial. Non pode ser por lei nacional porque en Galiza non existe como nación, é provincial e das 4 provincias. O sea, que hai 4 coalicións realmente. Hai 4 coalicións, pero que todas responden a mesma. Sí, pero es que non o tiña claro porque os elí por aí que había unha coalición nacional. Por Xunta Central, que se por provincias e en cada provincia se suma as organizacións que estén. O sea, realmente hai 4 coalicións agora mesmo, non? O sea, intentando. Vale. Eso é unha. A min, por outra parte, o sea, basear as decisións, por un lado, no descoñecemento, como a Viledi, o sea, de con quen te vas a coaligar, realmente a min tamén me dá medo, pero tamén basear as decisións na desconfianza que te xeneren determinados movimentos, tampouco temos por que desconfiar, non? O sea, non deberíamos a priori. Eu coñezo a xente de Monterrey, da comarca de Verín, que están hasta as narices de determinado tipo de políticas, e é xente do común que se está aliando. E o Gallá tiveran apoio de partidos, de xente de Anova, Esquerda Unida, Espazo, de quen fose, porque están moi sós. O sea, en Verín, por exemplo, non hai moita, e en Monterrey menos.
O sea, que realmente se lles pode axudar. A cuestión é se realmente nos lles poderíamos axudar. O sea, realmente ese paraguas está ben, poderían eles meterse aí todos os pequenos, e igual Ourense, como di Martiño, pues podemos ter 2 ou 1 ou ningún. Porque a este paso igual non temos nada, o sea, tampouco... Pero realmente non sei se a nosa aportación en votos podería ser que a eles non lles beneficiaría moito. O sea, a nivel noso, da nosa comarca, non. Igual, sabe, non sobrados, porque ninguén vai sobrado, pero bueno, que non sería tan necesario para nós como para eles, e que eles a teñen a ferramenta realmente, porque ofrecedes, non, tamén, e para toda a provincia. Non sei, unha consideración, non é nada. Sí, un pouco, evidentemente non suma que para o proceso concreto en Ourense, que Verín non nos aporta nada, por eso, pero bueno. Pero nin nos a eles, porque Nos a eles, se nos nos aportásemos, pues tamén o podes plantexar, pero realmente non nos aportaríamos. Non, o traballo que podamos facer é con coalición ou sin coalición, quer dizer, o traballo non responde a ningún paraguas, non? Quer dizer, se queres facelo, falo igual. É simplemente un soporte xurídico, pois imagínate que en Verín de repente surden 5 ou nos alrededores, non? Como en Verín, Monterrey, non sei que non sei quanto, e como se poden xuntar. Entón, un instrumento xurídico que lle permita sumar. Agora mesmo, o único que permite sumar a que non está constituído é a coalición. E iso é a única ferramenta que podemos ofrecer, ou que se nos ocurre presentar, pues seguramente, bueno, e vos tamén sabedes que os tempos a veces torcese unha cousa e tardase en endereitala tanto que chegas a lengua fora, non? Pero nos a Verín o que lle podemos axudar é o que queiramos axudarlle, con coalición ou sin coalición. O tema é eso, que isto é, que parece que estamos vendo como se fora unha imposición, non? É dicir, como se fora a coalición, é dicir, existe a coalición e non é certo, non é máis que o mismo que estamos facendo aquí, é Ourense en Común, a mesma xente que está traballando en Ourense en Común estaría traballando baixo un paraguas, é dicir, non vai a alterar o funcionamento de Ourense en Común nin a toma de decisións, ou xa é a idea. Aquí se decide como se vai a repartir. Digo, por exemplo, é obligatorio por lei nombrar unha coordinación, non porque ya apeteza a un partido ou a outro, sino que nas coaliciones tiene que haber unha coordinación directora ou non sei que, e aí é onde se marca que personas, que número das personas que das organizacións, dos partidos que conforman a coalición, pois cantas personas van de cada partido e unha coordinadora, por decirlo de algún xeito, pero non decide, o sea, son desaparece o Araugas, o sea, é como Ourense en Común, existe como partido político? Ou realmente foi unha obriga ter que constituílo para poder presentarse a estas eleccións? Porque se Ourense en Común pudera presentarse a estas eleccións e constituirse como partido, estou segura de que o faría, pero non é posible, non o permite a lei. Pois isto é o mesmo, a lei non permite sumar se non hai un nexo que una a todos os movimentos. Porque me parece que estamos facendo, ¿sabes? Como si fuera la coalición y luego, ¿no? Los que nos sumas, que es decir, que a confianza, y remato, que es decir, que a confianza é a mesma que si non vai cambiar nada. Vamos, eu entiendo así. Pois unha última cousa, que me iba a decir, era máis ou menos o que dixo José Antonio, non tan poético ni tan estivo, pero algo similar. Non son docente, non mesarias. Pero a ver, é que despois hai outra cousa que creo que temos que ter en conta tamén. A parte do descoñecemento do exterior, vos evidentemente o tenderos claro, porque sodes autores da creación desa coalición, sabedes máis como está todo, e levades unha certa ventaxa, a parte da trayectoria política que traedes, que estades acostumbrados a estas cousas. Os que somos novatos en isto, a parte do descoñecemento, non é desconfianza, é a necesidade de ter unha certa seguridade de que te estás metendo. E iso, tendo en conta o que decía tamén, digo, ojalá tuéramos un mes máis para debatir isto, e poder facelo en condicións. Pero de verdad, hoxe, na situación que estamos, faltando 2 días, cando non sabemos ainda como está Ourense en Común, que neste momento non sabemos ainda se a nova está ou non está. Está aí. No, está aí, pero ainda están tomando a decisión de se siguen ou non siguen. O
O sea, non sabemos como está Ourense Común e nos embarcamos en outra cousa a maiores. Entonces, a mí, de verdad, me resulta inviable meternos hoxe en algo máis. O sea, a día de hoxe non sabemos ainda se temos as 10 persoas para votalas pasado mañá. O sea, o sábado temos as primarias e non sabemos se temos as 10 persoas as que hai que votar. Unha parte de Ourense Común, de persoas que estaban en Ourense Común, están neste momento decidindo se siguen ou non siguen. E nós, sin saber eso, vamos a decidir se nos metemos nunha coalición na que tamén vai estar esa xente. De verdad, de verdad. Claro, é que, a ver, de verdad que me parece cojonuda a opción. Creo que, claro, queres aportar algo a máis? No, claro. Ou para os quendas, porque son en media pasadas, e se alguén quere que pida ahora, que quede para sempre. Quedan 3. Vale. Eu podo decir unha cosa de Xosé do Río? No. Bueno, pero non lle toca, non lle toca. Non lle toca. Sabe? Eu non sei se de caer, porque a verdade é que bastante tarde e todo o que eu teño que decir xa se explicou e penso que a xente que o explicou moitísimo mellor tamén, entón non vou falar. Estou de acordo con Ledi, estou de acordo con Martiño Ramos, con Mavi, eu son partidario de non coaligarse, e aquí o deixo. Bueno, sí que é un pouco repetido, pero unha cousa que tamén o comentaba onte, me parece un pouco raro eso de decir coalición instrumental, porque a min enrédame ese concepto de poner aí a palabra instrumental, porque quero dicir, eu entendo que sí que é unha coalición onde te vas a xuntar con xente de outros espacios territoriais a formar, a compartir espacio de goberno, non? Na Diputación. O sea, na Diputación logo esa xente que está, que é escollida por esa xente que pertenece ao Paraugas, supónse que ten que gobernar en armonía ou con un proxecto colectivo. Entón, tú vas, non? O sea, cada quen pode votar, pode facer políticas diferentes ou oposición, bueno, o pouco papel que se poda facer na Diputación, supónse que terán que facer un papel con proxecto colectivo, ou cada quen fai o que quere. É unha pregunta. A ver, a coalición, o sea, con outros territorios, que significa que hai, se hai xente organizada en outros sitios que cumplen uns mínimos, que son uns mínimos éticos, son uns mínimos dun programa, tampouco vamos, ala, que se xuntaron 4, vamos para a coalición que sumamos, que non é sumar a calquera precio. Sí, pero digo, unha vez esa xente que se suma, ten pues eso, un espazo, por exemplo, que decíades, un espacio onde se coordina, o sea, esa xente logo non é instrumental no sentido de, por exemplo, Carlos decía que no sentido económico sí que se lle podía chamar instrumental porque se pode decir, faise, recibes os cuartos, desfaise, imaginemos, non? Pois aquí estamos falando de 4 anos compartindo un espazo, entonces non é instrumental, para mí non é instrumental porque sí que é unha realidade, non é unha cousa puntual, non? Non é instrumento para un objetivo puntual, un instrumento, o sea, un objetivo de compartir un espazo de goberno durante 4 anos, entonces, si é instrumental no sentido que tú decías, Ourense en Común como partido é instrumental, como nome, como partido, pero despois é un espacio colectivo onde se ten que traballar unhas prácticas, onde se ten que levar, bueno, ter un proxecto común para non acabar tirándonos os pelos. Entón, eu digo, tú como sabes con esa xente, pero non é que xente é, sino que proxecto se ten. O sea, a dificultade a mí xa non é tanto que xente é, porque dame igual, o decía onte, si son todos independientes, pero igual tamén unha plataforma, unha marea completamente cidada, pode ter un proxecto de sociedade ben diferente ao teu. Entonces, é darte conta cando estés no goberno, o sea, por iso que eu creo que esa idea de unir espacios está genial, pero construídos desde a base, construyendo un proxecto colectivo, e se logo esos proxectos colectivos encaixan, tes un proxecto máis amplio de transformación social, pero se non encaixa, e se non tes o mismo concepto de transformación social, acabaste tirando dos pelos como nos plenos do Concello de aquí de Ourense. No, quedan 1, 2 e 3 para quentes. Pero igual queda da tempo, está de que sobre nos dice. O que se presente en Ourense, que vai ao Concello, falamos de que
municipal, non? A representación en Ourense é totalmente independente do Concello de Barbadás, non? Que son concellos que están ao lado. E son proxectos, e aí falamos da generosidade, que eu confío en que a xente que se suma a unha marea, no que hai xente que coñecemos que está traballando nela, teñen un proxecto que é bastante acorde ao noso. No momento en que esa marea ou esa agrupación de veciños non fai o que nos consideramos, o sea, o que a coalición, o que a xente que asinou, eso se va. Quer dizer, o que non podemos estar avalando, pois igual que en Ourense. Se en Ourense en común, claro, nos conocemos, e se de repente temos un concelleiro ou unha concelleira díscola, que nos lo comemos. Quer dizer, temos a mesma autoridade para... Si tú construes un proxecto con unhas seguridades e logo resulta que tal, bueno, pasou. Pero claro, neste caso, estamos pondo como carro antes de... Bueno, non sei como hacer. Eu confío na xente que se organiza. Eu son generosa. E de entrada creo que toda a xente que se organiza porque quere cambiar as cousas, eu de entrada penso que o van a facer por cambiar as cousas e penso que están máis do meu lado que non do outro. Podes organizar a xente do PP, podes organizar. O sea, non é dicir, as ideoloxías, os conceptos... Leli, brevemente... Brevemente, sí, o tema da confianza. Non é que sexamos desconfiados e non desconfío das persoas. Va pasando un pouco eso do proxecto, pero vamos a ver, a última vez confiamos demais, fomos inocentes demais, ou queremos que lembrar isto? Queremos lembrar como foi a última vez que todos vimos aquí con boa vontade, pois algunhas vimos con boa vontade e outra xente non ven con boa vontade. E era aquí, estábamos véndonos as caras. Entón, cuanto máis nun proxecto no que non participamos en debates, ademais, porque decía Graciela, parece que a coalición é algo imposto, non sei que, bueno, un poquito sí, non? Porque ao final, onde está a construcción colectiva, non está? Quer dicir, aquí se está debatindo en outro lugar todo o que é programa, o sea, todo o que rixe esa coalición e nós non estamos nese debate e eu entendo que é por tempos, é porque non se pode estar, porque estamos moi a prisa. Entón, se te vas a coligar nun espacio supramunicipal onde ademais hai unha bidireccionalidade de accións dun lado do outro, que o que fago de Barbadás ou de tal vai me afectar aquí en Ourense, é dicir, non é unha decisión que teníamos que tomar baladí, vamos. Si facemos as tres seguidas... Continuamos fuera... Fuera? Eu só levo unha puntilla que teño aí, porque tendo unha debate... Un segundo, que facemos? Pechamos... Sí, pechamos ahora. Ou salimos? Só levo unha cousa. E se a coalición fora, porque me dá a sensación, e se a coalición é só en Ourense capital, vale. Claro, porque me dá que o medo é en Ourense Concello, digo. Quer dizer, porque poñemos en dúbida o... O sea, esa sensación que me dá. Pero en Ourense Concello coa xente que estamos aquí. Que non entendo, Ourense Concello está aquí, non? Claro, digo que o medo que... Bueno, o reparo é non nos vamos a coligar con a xente que non coñecemos. Non, pero non é por xente tampouco, é Tampouco é por xente, o proxecto, as metodoloxías, as prácticas, porque a decisión de as prácticas asamblearias todas son ben diferentes. Hai que poder unha asamblea con as prácticas e que poder con outras. E lá estamos pulindo todo eso. Bueno, es podemos tomar unha decisión, por favor. Que non presentes, brevísimo. Pero moito. Sí, pero e aí un paréntesis. No caso de que acordemos non formar parte da coalición, sí que ao mesmo tempo, se facemos un comunicado ou facemos público un posicionamento, abrir a colaboración, como sempre estuvemos, ¿no? Desde o punto de vista horizontal, de relacionarnos con cualquier outro proceso, a nivel de compartir as ferramentas que son en código aberto, todas as que se xeneren, pero que conste que non parece que bloqueamos a colaboración con ningún proceso, todo o contrario. Desde sempre foi un proceso aberto a todas as ferramentas de traballo que se fai son en código aberto, replicables en cualquier outro espacio, en cualquier outro municipio, etc. Vale, pois xa está. Xa non hai máis quendas de palabra, non sei, o administrador que uso ou que dá quendas. Pero, Carlos, que toca que fagas unha síntesis para tomar unha decisión. Bueno, creo que a decisión está previamente tomada, o sea, non somos ni votar. Pero para unha síntesis así, Martiño acaba de facer algo excelente, porque xa non vai ir máis lexos do que foi él, non? Que aquí que non aceptamos a coalición por unha maioría considerable, pero
que se fai unha nota de prensa ou se saca unha resolución, pois non é que fai Martiño, me parece, excelente. Bueno, Martiño dixo, a decisión que tomaron... Sí, bueno, a decisión que vas a tomar explícitamente, non? Vale,